O candidato do Partido Popular á Alcaldía de Porto do Son, Luís Ouzo, asegurou o pasado sábado que se presenta ás próximas eleccións municipais co aval de ter enderezado o rumbo dun concello que iba á deriva economicamente. No acto de presentación da súa candidatura e acompañado polo secretario xeral do Partido Popular en Galicia, Alfonso Rueda, e polo secretario dos Populares na provincia da Coruña, Diego Calvo, Luís Ouzo incidiu no esforzo, o traballo e a dedicación que o seu equipo de goberno puxo para atender da mellor maneira posible as demandas dos veciños. Este é o camiño que queremos seguir, este é a senda da marca do futuro que marca o futuro de Porto do Son. Ora igual que hai 4 anos quixen rodarme dun equipo de xente comprometida, que me axude a levar a cabo todos estes proxectos de futuro para o noso concello. E vamos a nombrar cal foron as nosas prioridades nestes 4 anos. Área de emprego. Creamos un servicio de orientación laboral. Por que? Porque sabemos que o emprego é moi importante para estes tempos difíciles. Unha ampliación e consignación orçamentaria para as axudas de emerxencia social, creación de unha bolsa de axudas escolares, mellora do servicio prestado no centro de día, atención primordial aos nosos maiores a través do servicio de atención a domicilio. Na área de educación, melloramos as condicións das instalacións educativas, melloras nos colexios, novas fiestas no colexio de Santa Irene, novos parques infantis, novos centros de educación, melloras no mobiliario a través dos obreros de emprego. Pero dadas esa maioría suficiente, pois comprometernos a seguir traballando para que ninguén, nin o Bloque Nacionalista Galego, ni o grupo non escrito, ni o PSOE nos vai ter en conta de todos estes proxectos que nos están, que son como de cortapisas, que nos están bloqueando todo, absolutamente todo. Eu quero que confiedes en nós, que nos deis o vosso apoio, e se nos deis o vosso apoio o 24 de maio, tenedes ese apoio que vos queremos dar para conseguir todas estas obras. O cabeza de lista dos populares lembrou que grazas á xestión eficaz e responsable levada a cabo polo seu goberno, a débeda do Concello de Porto do Son cos proveedores reduciuse a máis da metade, pasando dos 5,8 millóns de euros aos 2,5. Eu que vos podo asegurar é que ningún solo euro dos que se podían invertir escaparon de aquí, porque, como decía María, tedes un alcalde moi hábil, un alcalde moi inteligente, e eu son testigo, cando ven a Santiago a falar comigo, ou a falar con outros conselleiros, ou cando vai falar con o presidente, as veces que foi falar para pedir cousas para aquí, pois, as cousas como hai que facer, explicando por que é necesario, tendo habilidade suficiente para convencer de que hai cousas que estaban sin facer e había que facelas, e conseguindo cousas pouco a pouco. Diego Calvo, pola súa banda, resaltou a capacidade de xestión do candidato popular e reseñou que o cambio experimentado en Porto do Son durante os últimos 4 anos é a confirmación de que Luís Ouzo é o mellor alcalde que pode ter o municipio. Agradecióse o terceiro acto que organiza o Partido Popular na provincia. E hoxe movilizamos máis de 3.000 persoas nos 3 actos que estivemos a celebrar hoxe. E iso significa que hai moitas ganas e moita ilusión. Moitas ganas de traballar por parte dos candidatos e dos equipos que presentamos e moita ilusión, que son a que consiguen os candidatos e os equipos en todos e cada un dos concellos da nosa provincia.